Temos medo, verdade? Medo de sair á estrada pola noite soas. Medo dos comentarios que escoitamos todos os días, os que nos fan sentir culpables. Se esa pola roupa que levamos, pola maquillaxe que utilizamos para sentirnos máis guapas. Estamos fartas de sentirnos inferiores, de sentirnos xoguetes, trapos para usar e tirar. Xa está ben, non? Deixemos todos os prexuicios atrás e comecemos a valorarnos polo que de verdade somos. Mulleres de carne e oso, que temos sentimentos, e podemos expresalos en tremor. Mulleres orgullosas de ser como somos, de ser o que somos.